Importante asunto. Aprobamos unha inxección para que os galegos que teñan coches de máis de 10 anos podan cambiar o seu coche cunha subvención da Xunta de Galicia francamente atractiva, entre 2.000 e 3.000 euros por cada vehículo, máis 1.000 euros que ten que poñer o concesionario. Por tanto, estamos falando de ata 4.000 euros por cambio de coche que teña unha idade superior a 10 anos. Imos a poñer 2,5 millóns de euros a tal fin. Supón o triplo que na anterior edición. A previsión de mobilización son 26 millóns de euros na facturación de novos vehículos. Isto supón un aforro de reducción de custos de mobilidade por disminución dos consumos, un aforro enerxético de uns 250.000 litros de combustible ao ano e unha reducción de emisións de CO2 equivalentes a 36.000 árbores. Trátase de potenciar a sustitución de vehículos, como digo, que teñen unha antigüedade por outros novos, máis modernos, máis eficientes. A media de idade do parque móvil galego é de 14 anos. Por tanto, o obxectivo é baixar a idade media do parque móvil galego. E isto non só se consigue incentivando coches eléctricos, evidentemente que non. Hai que incentivar non solamente coches eléctricos, senón tamén coches de carburación normal que teñan unhas emisións de CO2 de acordo cos parámetros europeos. Quen ten dereito a estas axudas? Os particulares que residan en Galicia e merquen un novo vehículo e empresas e autónomos con domicilio social e centro de traballo na comunidade autónoma que poden adquirir ata 10 unidades en favor de esa empresa. Será preciso que o comprador acredite a súa baixa do vehículo e que se adique a chatarra e teña como mínimo 10 anos de antigüedade ou 5 anos se son furgonetas. As axudas, como teño dito, entre 3.000 e 4.000 euros en función do tipo de vehículo. Entre 2.000 e 3.000 son achegados pola Xunta e 1.000 teñen que ser achegados polo concesionario. No caso de familias numerosas, se incrementa un 20% a subvención. Estará entre 3.400 e 4.600 euros de rebaixa do vehículo en favor das familias numerosas galegas. Os compradores interesados, o prazo para solicitar as axudas comeza o vindeiro 17 de xaneiro e de agora ata esa época, ata ese momento, lle corresponde aos concesionarios adherirse o día seguinte da aplicación da convocatoria no DOGA a este plan.